One foot in front of the other. Que se mantiña segunda entre as seniors, o seu equipo CIAE de Pontevedra, e a empezar a sumar éxitos con Antía Otero. Oitava o pasado ano no Mundial de Sprint da súa categoría, estreaba a temporada co título autonómico de inverno. Segunda en cruzar a liña de meta sería a gañadora senior Raquel da Costa. E moi preto dela ian finalizar Ángela Jorge, segunda junior, e María Pérez, vencedora entre a sub-23, unha categoría que se estreou neste campeonato. Derradeiro esforzo para Jennifer Casal, que asinaba a segunda praza nas seniors. As posicións de podio non tardarían en completarse con Antía Romero e Claudia Couto nas sub-23, Rosalía García nas juniors e Raquel Rodríguez nas senior. Pasamos ás clasificacións co triunfo de Raquel da Costa nas senior cun tempo de 28:14. Sub-23 tamén se impuxo con solvencia María Pérez, que estaría escoltada no podio por Antía Romero e Claudia Couto. E a máis forte nesta regata, a junior Antía Otero detendo o crono por debaixo dos 28 minutos. Seguimos coa canoa e presenciamos a posta en escena do senior. Tendo en conta que nos 5 anos anteriores gañara o mesmo Padexeiro, estaba claro que Diego Romero era o claro candidato a vitoria. Xunto a él, abría oco o seu compañeiro do Breogán do Grove, Noel Domínguez. E como perseguidor en solitario quedaba Fernando Busto, das Torres Romería Vikinga. A esa terceira praza aspiraban, entre outros, David Costa do Kayak Tudense.
Prometía emocións fortes esa pugna por completar o podio, mentres por diante Diego Romero e Noel Domínguez xa ían cada un polo seu lado. Compañeiros de equipo, pero rivais directos polo triunfo. Aí os vemos mesturados cos padexeiros sub-23. Ser Guerra, Raúl Maleno e Adrián Pose intentaban achegarse aos 5 primeiros. Faltaba pouco para coñecer o gañador e Diego Romero e Noel Domínguez tiñan máis de 2 minutos de marxe para xogarse a vitoria. No desenlace, o gran favorito non daría opción e abría a súa conta de triunfos no 2020, un mes antes do Campeonato de España. Ante a ausencia do seu socio habitual, Tono Campos, Romero facía dobrete pro Breogán xunto a Domínguez. Os do Grove son os indiscutibles dominadores desta especialidade, tanto a nivel autonómico como estatal. Xunto a eles, ia subir o podio Fernando Busto, que resistiu a presión de Pablo Provecho, do Firrete e de David Costa. Clasificación da C1 con Diego Romero obtendo o seu 6º título de inverno consecutivo. Neste campeonato, unha das probas que máis expectación xeraba por ser a súa estrea e pola calidade dos participantes era a canoa sub-23 masculina, 15 inscritos para medir forzas nos 5.000 metros de percorrido. Non tardaron en destacarse 3 padexeiros que o ano pasado lograron prazas de finalistas a nivel mundial. O seu ritmo era demasiado exixente para os demais. O terceto de cabeza formábano Pablo Graña, do Rodeira de Cangas, Manuel Fontán, do Muiño de Ribadumia e Jaime Duro, do CIAE de Pontevedra. A súa explosividade fixo a valer Fontán, que conseguiría soltar os seus rivais. Victoria con 13 segundos de vantaxe sobre Duro e terceiro entraba Graña. Cuarto remataría Rubén da Silva, do Kayak Tudense. Tempo de 24-12 para Manuel Fontán, o mellor canoísta sub-23 neste campeonato. Non cambiamos de embarcación e na C1 chegaba a quenda dos veteranos, con representantes de 4 grupos de idade, lanzábanse nas augas de Castrelo os máis experimentados. Moitos quilates entre os participantes con lendas do noso piragüismo como Ramón Ferro ou Quique Míguez. A potencia non é a mesma que nos seus anos dourados, pero a técnica non a perderon. Ferro, 3 veces campeón do mundo de maratón, venceu na categoría 40-44 tras un final de foto finish con Xosé Francisco Vales. O medallista olímpico Quique Míguez adxudicouse a clasificación de 50-54 anos e o seu compañeiro do Tudense, Rafael González, fixo propio no grupo de 45 a 49 anos. No palmarés desta cita que vería finalmente deserta a clasificación de 35 a 39, estes foron os 3 gañadores. Os que teñen máis táboas, pasamos aos rapaces que veñen empurrando con forza. 27 xuvenís tomaban a saída na C1. Había un duelo estelar nesta categoría, con Pablo Crespo, bronce, na C2 do último Mundial de Maratón, medíndose o campeón de España cadete de maratón no 2019, Diego Domínguez. Outro pulso. Pola terceira posición establecíano Martín Jácome e Joel Becerra. No dúo de cabeza, Pablo Crespo, do CIAE de Pontevedra, non permitiría que Diego Domínguez do Breogán o sorprendera e non baixando a garda ata a liña de meta conseguiu o título de campeón galego de inverno. A loita polo terceiro posto tamén estivo moi apertada, con Jácome do CIAE de Pontevedra acadando outro podio para os doleres. Coa medalla de chocolate tería de conformarse Becerra, do Rodeira de Cangas. Cos xuvenís concluía a canoa e nas augas do río Miño chegaba a hora do kayak. Para comezar, imos cun dos pratos fortes, a competición senior feminina. Tania Fernández e Tania Álvarez despediron o 2019 facendo historia en China ao proclamarse subcampeoas do mundo de maratón e o 2020 abrirono deportivamente cun cara a cara polo título galego. As Tanias non permitiron que ningunha outra kayakista seguise a súa estela e na primeira volta xa acumularon unha diferenza substancial. Nesta virada pode comprobarse a marxe das dúas primeiras clasificadas.
Por detrás delas empezaba a vivirse outro pulso desta volta pola terceira posición entre Carla Frieiro e Silvia Colo. Araceli Menduíña e Leticia Piña completaban ese cuarteto. Na fronte da proba non había novidades coa padexeira do Kayak Tudense e a do Breogán do Grove como se fose un adestramento. As tanias superaban padexeiras sub-23 e ian alternándose na cabeza do dúo. Do mesmo xeito, tampouco se despegaban Frieiro e Colo. A de Catoira, que estrea a categoría, exhibía o seu tremendo potencial. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like someone. I'll be riding shotgun underneath. As kayakistas aproximábanse ao último longo e o triunfo decidiríase o sprint, con Tania Fernández revalidando o título nun desenlace entre amigas. Para esta temporada un poquito seguir por el camino de las pasadas, ahora a principio de temporada pues trabajar un poquito más la pista con el club y luego pues en principio volver a centrarnos en la temporada de maratón que bueno, está siendo fructífera hasta el momento, así que seguir en ese camino. Colo do Fluvial de Lugo batía Frieiro e facíase co terceiro posto. Aínda así, notable debut coas maiores da kayakista das Torres Romería Vikinga, quedando ás portas do podio nesta competición senior na que Tania Fernández venceu cun rexistro de 24 minutos e 53 segundos. O Kayak Tudense tamén era o club que tiña máis papeletas para conquistar o triunfo na sub-23. Entre as 14 padexeiras desta categoría, Carmen Villar estivo un punto por riba do resto. A lucense do conxunto de Tui gozou dunha plácida regata. A emoción concentrouse na disputa por acompañar no podio. A súa compañeira Lucía Baliña e Ángela Rodríguez do Breogán do Grove conseguiron distanciarse do resto de perseguidoras. O que acontecía ás súas costas non inquedou a Carmen Villar, que celebraba a vitoria con este gran sorriso. A felicidade no Kayak Tudense chegaría por partida dobre porque Lucía Baliña, no seu regreso á competición tras un ano de descanso, batía a Ángela Rodríguez. A cuarta posición corresponderíalle a Nora Rey e a quinta a Elena Torreiro. Sobrevoamos o campo de regatas para ver desde diferentes ángulos a arrancada das xuvenís. Dato importante de inscritas con 31 padexeiras. Estirábase o grupo pola marcha que imprimían Irene Lata do Ría de Betanzos e Lúa Cubiella do Muiño de Ribadumia. Alternábanse na primeira posición dúas kayakistas que veñen apuntando moi alto. Para estar xunto a elas no podio, presentaban a súa candidatura Sara Durán e Gema Alonso, mentres Nuria Romero quedaba illada na quinta praza. O pulso polo triunfo sería do máis vibrante, con Irene Lata superando a Lúa Cubiella por tan só 2 segundos. Terceira entrou Sara Durán da Cofradía de Pescadores de Portonovo. O repaso á actividade femenina en Castrelo de Miño pechámolo coas veteranas, saída conxunta dos 4 grupos de idade. Nunha distancia como esta, a dos 5.000 metros, a estrategia sempre xoga un papel fundamental e estas competidoras son un bo espello para as categorías máis novas. María del Palacio dominaría con solvencia, o igual que o seu club, o Piragüismo Líbico, que se impuxo en 3 das 4 clasificacións. Só lle restou por gañar a do grupo de idade de 40-44, no que non contou con ningunha representante. Debullamos os resultados. De 35 a 39, primeira posición para María del Palacio. De 40 a 44, Sandra Villar do Náutico Firrete. De 45 a 49, Verónica Carrera. E de 50 a 54, Concepción Román. A máis numerosa de todas as categorías foi a xuvenil masculina. 78 rapaces despregaron a súa enerxía nas augas do Miño. Despois de electrizante posta en escena, o gañador no 2019, Miguel Paz, non se deixaba sorprender. Longuísima ringleira de padexeiros que seguía rachando en pequenos grupos. A selección fixo a Paz do verducido Pontillón, a quen só podía seguir de cerca Felipe do Barro, do Naval de Pontevedra.
Paz abríase paso entre os padexeiros dobrados e con preto de medio minuto proclamábase por segundo ano campeón junior. Triunfo incontestable por diante de do Barro e de Noel Martínez, do Cidade de Pontevedra. Todo estaba preparado para que case un cento de veteranos gozaran coa súa paixón. En total, 7 grupos de idade cubrindo un abano que vai desde os 35 ata os 69 anos. Antonio Polo, do grupo xuvenil Mato Joma, aproveitou a súa boa saída para evitar as aglomeracións, pero a súa popa conseguiu alcanzala David Loeda, do Naval de Pontevedra. Os dous pertencen á categoría de 40-44 anos. O reparto dos títulos de veteranos comezaba na liña de meta con Polo chegando primeiro. O grupo xuvenil Mato Joma facía dobrete con Adrián Paz superando a Adrián Jubón nos menores de 40. A nómina de gañadores, que de seguido imos repasar, tivo como vencedor máis experto a Ángel Villar, do Fluvial de Lugo. Videmos a todos os triunfadores: Adrián Paz, Antonio Polo, Adolfo Monteagudo, Antonio Acuña, Francisco Javier Maquieira, Celso Martínez e Ángel Villar. Aínda quedaban dúas categorías por coñecer os campións e unha era a raíña, saída senior masculina con 57 padexeiros nunha proba que é garantía de espectáculo. O kayak tudense buscaba revalidar o triunfo obtido o ano anterior con Albert Martí. Ausente nesta ocasión era Aarón Diéguez, o que lideraba o grupo dende o principio. A frecuencia marcada por Diéguez ia peneirando a selección de cabeza ata deixala en 7 padexeiros. Estaba sendo unha regata por eliminación e a remuda na primeira posición chegaba da man de Diego da Costa, do Ría de Aldán. Antonio Palmas, Iván Alonso, Sebastián Delgado, Jaime Sobrado e Miguel Fernández mantíñanse a expectativa. O ritmo do grupo de 7 non permitía que ninguén se sumara a pugna pola vitoria chegando dende atrás. Sebastián Delgado tomaba o mando para dar un novo impulso, atopando a resposta inmediata de Iván Alonso do Piragüismo Líbico e de Antonio Palmas do Vilaboa. Vendo a igualdade existente entre os primeiros, o título só se podía resolver o sprint. Na última virada, Alonso saiu en cabeza, con Diéguez e Palmas pisándolle os talóns. Os tres deron o todo nos últimos metros e o do Piragüismo Líbico non se deixou superar. Triunfo axustado para o 7 veces medallista nos mundiais de maratón. Segundo entraba Diéguez e terceiro Palmas, onde defraudou por emoción e calidade a proba estrela do kayak. Victoria de Iván Alonso cun crono de 21 minutos e 8 segundos. Cuarto posto para Sebastián Delgado e o top 5 pecho 1 Jaime Sobrado. Para baixar o pano en Castrelo, imos co sub-23, rozando os 50 inscritos. Dende o inicio puido verse moi cómodo na zona dianteira a Ramón Gastaldo, do kayak tudense. A unidade entre os de cabeza manteríase ata que Gastaldo pasou o ataque e só lle puido responder o seu compañeiro de equipo David Rocha. Nesta regata non habería que agardar ata os últimos metros para que se definiran as posicións do podio. O dúo do kayak tudense resultaba imparable, con Joaquín Iglesias do Verducido Pontillón detrás deles, asegurando o terceiro posto. Así entraba na liña de meta Gastaldo, con Da Rocha gardándolle as costas, e Iglesias logrando bronce. Cuarto concluiu Manuel Villar do Firrete e quinto Alejandro Pereira das Xubias. Finalizada a actividade na auga, era o momento de facer contas para elaborar as primeiras clasificacións das ligas desta temporada. Na junior masculina, primeira posición para a Escola Piragüismo Cidade de Pontevedra. Na senior masculina, o club kayak tudense Axuda Páramos. Clasificación veterana masculina, co Club del Mar Ría de Aldán Hermanos Gandón. Na junior feminina, a Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra, en primeira posición. Mentres que na senior femenina, o liderado para o club kayak tudense.
E por último, na categoría veterana feminina, primeiro posto pro Club Piragüismo Líbico. O curso 2020 non fixo máis que empezar, agardámosvos nas vindeiras citas.